O Club Baloncesto Arteixo está organizando xunto co Concello de Arteixo o sexto campus. Temos nenos dende os 5 anos ata os 14. Realizamos todo tipo de actividades, adestramentos de baloncesto, para o cal os máis pequenos serían xogos con balóns, achegándose un pouquiño ao mundo do baloncesto. Para os medianos, 11, 13, xa son adestramentos máis específicos, tamén con xogos, pero con parte máis técnica. Despois para os maiores, os de 13 e 14, sí que son actividades, adestramentos pechados, con exercicios relacionados co baloncesto todos. Non só realizamos actividades de baloncesto, tamén teñen unha hora de xogo, facemos xogos grupais para que se vayan coñecendo todos. Temos saídas, a Copar de Cerceda vamos a ir, unha saída ao Seixedo, a área recreativa, e despois van a vir un par de visitas, un árbitro e un xogador de baloncesto. Agora temos 45 participantes, está resultando moi ameno, entretido para os cativos, marchan contentos, veñen contentos, pero nada, de momento estáse desarrollando todo con normalidade e nada, todos moi contentos.